slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me. Terei por aí unhas 200, teño 3 aí escollidas, as máis especiais, para cando eu falleza, mas poñan no cada leito. A conta dos peluches, e que non sei dicir cantos teño, teño moitos, empecé a coleccionalos cando cheguei a Suiza, no 89. Empecé cos ositos. Os primeiros que tuven é aquela colección deses dos ositos. E despois este foi o que tuvo o meu netiño, o primer neto que tuvo sempre hasta ahora. E este é da miña netiña, que lle gustan moitos peluches, a miña Ailín. Eu emigrei a Suiza no 89, o meu marido estaba ali en Suiza. Cando buscamos apartamento, porque xa tiña permiso o meu marido, pois xa levei as nenas para lo. Eu empecé a traballar na menaxe, que a menaxe quer dicir na limpieza. Ao primeiro, claro, que non comprendes o idioma ni nada, e se te mandaban a merda ti dixías presente, porque non comprendías nada. E depois decidimos, no 2001, vir definitivo para España. No 96 tuve un accidente no traballo. Era encofrador, e veio un pano encima e levar o accidente. E había un hueco na placa e foi o que o salvou, porque era un elemento de 1000 kilos. E menos mal que non lle tocou a médula, senón estaba hoxe, pero aí está. Pois xa estamos con Belén e con estas bonecas de verdade que son as súas netas, Ailín e Noelia. Sí, as auténticas. As auténticas, que bonitiñas, boa tarde. Buenas. 3 bonecas queres que te acompañen no cada leito? Sí. É verdade? É verdade. E que 3 bonecas? Pois están aí, andan por aí, están aí presentes. Esas dúas de aí? Sí, é máis esa. E máis esta? Esa? Pero como? Que é a máis especial de todas? Non é esa. É esta. Colla, tráela para aquí, colla. Sí, podes traela. E cal é a razón de que queiras que te acompañe? Esta foi a primeira moneca que me regalou a miña filla, a maior. É preciosa. Sí. É o vestido. É o vestido é precioso. Bueno, debíalle de caer o sombreiriño, que tamén tiña o sombreiro. Debe de andar por ali. Pero, Belén, entendín o ben queres que esas 3 bonecas vayan contigo na caixa? E logo, non mas poñerán. Home, se o pides, ti podes preguntar a Luis Pena, que está así con Noé, creo que podes pedir iso. Non, eu xa o puxen na funeraria, que mas puxeran, Puxestes? Sí que sí. Como as muñecas que están aseguradas. Pero é normal, Belén, porque a túa primeira boneca xa foi aos 5 anos. Estás acostumada a estar sempre acompañada por bonecas, non? Por bonecas, sí, señor. Pois sí, pois desde os 5 anos que me gustaron moito as bonecas, e despois a raíz de que o meu marido, porque eu casei aos 17 anos, e o meu marido foi para Mili, e a súa primeira boneca tamén me trouxo, que é a máis maior que teño. Que ten 47 anos comigo. Ou seja, que él nunca se opuxo a coleccionismo de bonecas. Nunca se opuxo a que eu tuvera bonecas ou que quixera coleccionar. Bueno, Belén, nunca se opuxo cando pasaxe a 150, algo diría. Non dixo. Tampouco. Non, dixo ya estas, dixo ya as miñas netas. Cando empeces a andar, a ver se lle sacudides algunha boneca aí a tua abuela. Pero non lle tocaron a unha, non me romperon unha. E máis desde que eu non lle dixen que non lle tocaran nin nada. Pero eles xa sabían que eran miñas e non lle tocaron pa nada. Que che dan as bonecas? Que che aportan? Pois eu que sei, aportan cariño, eu non sei, como elas.
que ahora son a miña vida, que ando con elas por todos os lados. E as monecas, tamén. Que simbolizan para ti? Para mí simbolizan, eu que sei, moito amor. Eu que sei, estás con unha moneca e non pensas nada malo, como se tuveras, como cando estás bailando, que é a mellor terapia que existe, o bailar, que a mí gusta tamén moito bailar. E coas monecas igual, e pasas o tempo, cando estás así un pouquiño deprimida, pois mira, vas, lavas o vestidiño, quitaslle a roupa, prepáralas, xa che pasou todo. Porque requieren moitísimos cuidados. Sí, madre mía, como está, bueno, se están na vitrina ainda non collen moito polvo, pero se están fora, madre mía, claro, na vitrina, collen moito polvo. Porque eu entendo, cantas tes en total? Pois 200 polo menos teñoas. Polo menos. Polo menos. E tiveche que adaptar. Entendo que tiveches que adaptar a vivenda para tanta boneca. Tamén xa é grande. Xa é grande, teñen espacio para as monecas. Bonecas e peluches que hubieran as imaxes e quedei impresionado. É peluches. Pero os peluches de quen son? Bueno, os peluches son esta é de peluches. Da Ailín. Sí, da Ailín. Pero deixanche as Esta non, peluches. esta é de monecas. Esta vai ser un pouco parecida a min. Pero non as de porcelana. Esta xa lle gusta a clase moderna. As máis especiais entón son as de porcelana para ti? Para mí, sí. Por qué? Porque, eu que sei, comecei así, desde que me regalaron, pois comecei, madre mía. E xa veume eso das monecas e depois, claro, toda a xente que viña sabía que me gustaban as monecas e traíanme de regalo unha muñeca. Era unha maravilla para mí. Claro, para ti entendo eu que é fácil agasallar cando chegan determinadas datas, como os aniversarios, tens que agasallar a alguén e nunca sabemos, para ti é fácil unha boneca, pero o mellor unha que xa non teñas é complicado. É complicado, ahora sí que é complicado, porque xa vou tendo mi madre de todas as clases. E son caras. Bueno, ahora non moito, porque moita xente quere se desfacer delas e se cadra deixanas baratamente. Pero cando empezaba eu a coleccionalas, que estaba en Suíza e todo, eran bastante carochas, Hai xente que regalar lle unha muñeca porcelana era caro. Era caro. Hai xente que lle dan medo ás bonecas. Sí, pero porque algunha muñeca pon medo, pero aí tende las Pero miñas. as túas ninguna. non. As miñas son todas divinas de la muerte. As túas netas nunca lle deron medo ás bonecas, non? A Ailín, a Evia. No. Gustan vos as bonecas da vosa aboa? Sí. Cales vos gustan máis? A ver, dille que che gusta. Elas teñen tamén, teñen. Podedes tocalas, podedes xogar con elas ou non? Teñen que estar aí... No, deixelle xogar. Foron elas agora que me axudaron, Sí, pero como a rompan algunha, cuidado, No, mira, cando levei un disgusto moi grande foi cando lle fixen a primeira comunión a miña filla. Que pasou? A máis nova. Que pasou? Pois cando este lle estaba poñendo o traxe da primeira comunión, bomba unha das grandes, a la vai por o chan. Ai, madre mía. E dicía, mamá, non chores pola muñeca, que ten arreglo. Ai, pois tirar na basura non me tiredes, que a vamos a arreglar. E como fixeches? E arreglámola. Como un pegamento, puxemos, pero non a... E depois puxenlle unha, para que non se lle notara, unha gargantilla destas de tela. Claro, porque Para supoño... así non se vía para nada, ainda está aí. Supoño que cando rompen ou lles pasa algo, ti sentes unha pena Sí, grande, non? ai, Porque ao final son como amigas. De verdad, mas por esa sentí moita pena, porque hasta era grandísima, era divina. E lembrante a Madre persoas que te regalaron, non? Sí, tamén. Supoño que é un Sí, recordo desas sí. xente a quen queres. Pois sí, porque eu teño moitas que ahora as miñas amigas están en Suíza, vino no 2001 e xa hai moitos anos que non as vexo. Pois eu recordo as mirando para as monecas. Que apertivo todas de menos Suiza, non? Bueno, a xente de A Suiza. xente que de Suiza. Claro. Queremos falar desa época, pero perdóname un segundillo, perdonadeos, porque nos pide paso a nosa compañeira Raquel Pérez cunha conexión urxente. Contanos, Raquel, que pasa? A ver se podemos ter conexión con Raquel, porque me din que pedía paso, pero de momento non sabemos de que se trata.
A ver, Raquel Pérez, contanos. Videsme por aí? Sí, Sí. estamos. Que pasou? Estamos aí. Falábamos de que agora mesmo temos unha noticia de última hora. Agora mesmo estamos en Piñor. E sabedes que Piñor hai moi pouquiño foi noticia precisamente pola chegada aquí dun veciño ilustre, Julio Iglesias, que compraba un pazo a tan só uns metros. Pero nos hoxe o que queremos é falar con outro dos seus veciños ilustres, ou veciña neste caso. E fixadevos a verdade que aquí sonche ben confiados, que a porta teñen aberta. Imos para arriba a ver si está esta persoa, porque eu creo que ten algo moi importante que comunicar á Televisión de Galicia e nós imos ya dar voz. Así que vou botar unha carreiriña, pinde vos comigo, perdoade que vos dé as costas, pero hai que facer o exercicio do día. Imos alá, vamos a ver si atopamos a persoa que necesitamos para dar esta noticia. Estarei eu no certo? Hola, boas. Hola. É vostede Palmira Parga? Sí, son eu. Sí, señor, Palmira, vente para aquí, porque efectivamente nós hoxe tiñamos unha noticia que comunicar ao mundo inteiro, Sí, pero eso sobre digo. todo a Belén, que nos está vendo. E é que Belén é unha maravillosa coleccionista de bonecas, pero tamén unha maravillosa coleccionista de amigas, porque non me digades vos que non é bonito que guardemos amizades de cando emigraron a Suiza. Foi ali onde vos coñecestes. Traballamos xuntas, sí. E dixéronme que era moi limpa esta muller, moi limpa, moi limpa. É moi limpia, eh. Non vamos a Sí. sacar os trapos sucios No, no, por si a Belén se lle suben os colores, pero temos anécdotas para Sí, contar. temos. Para a xente que non coñecera a Belén, que agora xa no programa estánlle collendo un pouco, pois esa gracia salero que la ten, como dirías tú que é Belén? Uf, un torbellino. Un torbellino, ela non para, sí. É moi querida, querelle moito as súas nenas, a todos. Eso estámoslo vendo no plato, Sí, efectivamente. O que tamén lle quere as bonecas, que di que se quere meter con dúas na caixa, Dios. Mi madre, bueno. Pois bueno. Pero eu estou vendo. Permitideme un segundo. Déixasme. Sí, claro. Un segundiño, Tamara. Ven aquí, enseña isto. Asómate por aquí. Mirade, é que estábamos falando de bonecas. Pero, podémola coller. Tráete por aquí. Vente por aquí, Palmira. Pero aquí tamén hai bonecas. Esta tela, Belén. Sí. Fáltache. É que resulta, compañeiros, que estando Palmira e máis eu falando, Suiza axudou moito a que a colección de Sí, creo Belén que empezou alá, creo que sí. se ampliara polo menos, porque compras podíades conseguir bonecas e algunha tendela en común. Sí, temos. Pero eu non as cuido tanto como ela, non. Non, ela é moi... eu non. De feito, están todas cochinas. Ti dicías que llas cedías se ela chas coidaba, Sí, non? claro que sí, pode. Pero como ven antes, ten moitas repetidas. Que estábamos vendo o vosso vídeo e claro, decíame Palmira, ai, eu esa teño, esa tamén a teño. Sí. Claro, as bonecas dan alegría, pero a alegría dá ter unha amiga como Non, Belén. a alegría ten a ela dentro. Ela é pura alegría. Sí, non... É que, compañeiros, igual non sodes conscientes realmente do que significa isto, porque elas, falastedes hai nada. E falamos esta mañá. Esta mesma mañá, pero o tempo, canto tempo levades en vervos? Pois sí, xa hai tempo, porque ela ten moitas actividades coas nenas, cos nenos, e coas fillas, é unha familia grande. Entonces, pero bueno, e o teléfono non lle gusta nada. A ver, Belén, chámame un pouquiño máis. Bueno, esta mañá sí, porque o sábado foi o cumple da maior. Entonces, dixenlle que fixeran unha festón. Veche, tú vendo aí, claro, todo que organizaran. Claro, dixo que era o que merecía a filla, claro. Claro. Bueno. Pois, ti para que Belén aí abra aínda máis o seu corazonciño e para rematar así con algo doce, que lle dirías, que palabras lle desexarías? Que non cambie nunca, que eso é así. É que te quero pronto aquí. Ela tamén, que sí, bonito. Sí, ela é especial. Dica as fillas que son especiales, pero ela de tal palo tal astillas salieron as nenas como ela. Que bonito, compañeiros. Fixadevos que amizades tan sólidas creou a diáspora. Tiveron que marchar, coñecéronse ali, pero os galegos, esas raíces, non as perdemos. E aquí xuntas, a pesar de que unha está en cada punta de Galicia, Sí. siguen mantendo esa amizade, eu creo que como o primeiro día. O mismo. Claro. Pois nada, Belén, hai que poñer unha data e facer unha festiña aquí, como a claro. deste Pois fin de sí. semana. Claro. Unha festa con bonecas. Sí, unha festa con bonecas. Vaya sorpresa. Sí, vaya sorpresa. Palmira, sí, de verdad, moita sorpresa. Quen contaban esta sorpresa, madre Pois mía. moitas grazas, Raquel, moitas grazas, Palmira, por esta sorpresa. O que me preocupaba é canto tempo que non vos vedes.
Ai, pois xa hai bastante tempo, xa haberá polo menos uns 10 ou así, porque nós fóramos... anos? Sí, desde que viñéramos de Suiza. Pero si viven fea, tenemos que ver. Sí, pero fomos unha vez para eu como tiña mamá, porque tuve unha fortuna de profitar de mamá hasta os 101 aniño. Carai, Claro, non podía deixala. xa. Claro, ela sempre me di, sempre buscas excusas, Belén, por non vires. E fóramos unha vez, xa verá, moito antes da pandemia, sí. Bueno, pois seguro que agora entre limpar o pó e limpar os vestidos das bonecas, seguro que podedes atopar algún anaquiño para Ai, vervos. claro que sí, Moitas claro que grazas sí. por estar De con nós, nada. moitas grazas ás túas netas. E a seguir coleccionando. Sí, a seguir coleccionando.